cantidad exacta non la sabes, probablemente. Non sabes lo que son ni 10 ni 5, pero sabes... Seguimos falando da polémica que está suscitando o borrador da nova lei de administración local. Hoxe falamos co voceiro do Partido Popular en Chantada, que nos comunicou que manterá unha reunión mañá pola tarde con Alfonso Rueda, o vicepresidente da Xunta, para recoller máis información sobre esta nova lei. Por iso, quere ser cauto antes de pronunciarse. A postura do Partido Popular sempre nos gusta ser cautos nestas cousas. Precisamente eu mañá teño unha reunión, eu e unhas cuantas persoas, co noso vicepresidente, con Alfonso Rueda Valenzuela, e nos vai explicar por un miúdo cales son as partes desta nova lei. Entonces, eu casi diría que para a semana que ven, se Tele20, sempre amablemente, como facedes, nos invitades a ter opinión, pois eu para a semana que ven estarei encantado de volver aquí á vosa televisión e explicarvos as novas que Alfonso Rueda Valenzuela, o noso vicepresidente, pois nos vai a trasladar mañá. Simplemente me gustaría decir unha cousa. Cada cambio que se fai na sociedade parece que todo é crítico. A mí me gustaría que a xente aportara. Por exemplo, outro día estuve escoitando declaracións do noso alcalde, que é a persona que, en definitiva, pois ten rixia o poder neste pobo, pois que estaba falando pois que a xente que está tomando decisións sobre esta lei, pois que é unha xente que non sabe nada de goberno municipal. Eu creo que no Partido Popular temos xente moi válida, xente que sabe perfectamente o que é unha concellería, xente que sabe perfectamente o que é unha alcaldía e inclusive unha diputación. De feito, o noso presidente nacional foi diputado e presidente dunha diputación. Entonces, ca maior conciencia e con toda a información que poden ter, estáse facendo, sinceramente, estáse facendo o mellor posible para levar a España e a levar os concellos ao mellor porto. O voceiro do PP di que a situación dos concellos é complicada e que de algún xeito hai que buscar unha solución. Os concellos, entre calos incluyo de Chantada, temos unha situación económica moi complicada. E esta situación complicada é levada a cabo por os distintos gobernantes. Os gobernantes, alcaldes, me refiero. Os que están hoxe e os que estuveron. Calquera deles, a deuda que temos hoxe nos concellos, non vou dicir que sea culpa, pero sí que é condición deles. Entonces, hai que cambiar cousas. O mundo cambia, as persoas cambiamos, a situación cambia, e non podemos estar facendo a mesma política hoxe que hai 30 anos atrás. Son cousas totalmente distintas. Non é unha lei, simplemente é un borrador. Un borrador en que todo o mundo pode facer propostas, porque peso estamos na FEGAM. O Concello de Chantada está na FEGAM, Federación Galega de Municipios e Provincias. E aí podes aportar. Se tú tes unha idea, apórtala. Que peso estamos pagando? E o alcalde de Chantada e os alcaldes que estuveron antes poden aportar. E non desde o punto de vista da crítica, senón desde o punto de vista de aportar. E vamos a intentar, e vamos a facer unha sociedade mellor. E agora eu confío plenamente nos nosos representantes políticos do Partido Popular e creo que sacaremos isto adiante. Entonces, un voto de confianza e a traballar por Chantada, por Galicia e por España.